Xa están mediadas as rebaixas de xaneiro e avanzan a bo ritmo cando estamos a mediados de mes. Hai quen asegura estar a aproveitalas ao máximo e quen, pola contra, non nota grandes cambios nos prezos. Estando a mediados de xaneiro, as rebaixas xa levan protagonizando os escaparates varios días nos comercios. Na rúa, non toda a veciñanza vive este período de descontos da mesma maneira. Hai quen asegura que xa aproveitou as rebaixas e que os prezos son realmente máis baixos, especialmente en roupa e calzado. Sí, eu sempre, sí. Un pouquiño. Sí, aquí en Ribeira sí, eu suelo comprar aquí en Ribeira, entonces sí. Sí, muy buenas rebajas y comprar muchas cosas, ¿sabes? Outros moitos, pola contra, a pesar de que hai quen compra algo de vez en cando, confesan que non están mercando máis do habitual, xa que prefiren facer compras ao longo do ano. Así mesmo, hai quen non cree demasiado nos descontos desta época. Eu non aproveitei nada que non fun a nada, meniña. Nada de nada. Bueno, eu non aproveito moito de rebaixa ninguna porque está sempre igual. Non noto. Eu compro cando me fai falta podo, eu non vou nin a Santiago de comprar, eu todo aquí no pueblo, cando podo, compro. Cando non, as rebaixas aquí tamén son pequenas. Bueno, non, porque xa tiña de todo, comprín antes, entonces, a ver, ao mellor vou a calquer sitio e ainda pico, pero bueno, eu xa teño bastante, despois dije para encher máis xa, pero bueno, se hai unha cousiña que me gusta e vexo que está ben de precio, ainda a compro, pero... Hai de todo, A piratería tamén existe aí. Primeiro lle suben e despois lle baixan. Pero bueno, eu non notei. En definitiva, as rebaixas de xaneiro seguen xerando interese, aínda que non convencen a todo o mundo por igual.